Sí, bueno, pois é para celebrarlo, non a folga, e ademais unha folga na sanidade que sempre provoca anulación de citas, anulación de actos médicos. Creo que unha boa nova. Sempre dixemos, lóxicamente a Xunta ten que manter as súas posturas, as que creemos que son mellores polo interese público, pero tamén hai que saber negociar e chegar a acordos. E foi o que fixemos, e, por lo tanto, fin da folga no que lle correspondía á Xunta de Galicia. E o que pido é que se faga o mesmo respecto á folga que en Galicia e en toda España está plantexada frente ao Ministerio de Sanidade. Non é normal que, levando casi 2 meses de folga, o Ministerio de Sanidade non quera negociar. Pense que isto non vai con eles, porque os que sufrimos as consecuencias somos as comunidades autónomas. Por lo tanto, en Galicia rematou, despois de dialogar, despois de chegar a acordos, e eu pido que se faga o mesmo dende o Ministerio respecto á folga que os médicos de toda España e tamén os galegos teñen plantexado. Necesitamos unha sanidade da maior calidade e, polo tanto, todos temos que contribuir. A Xunta de Galicia o fixo e o Ministerio debería facelo tamén.